estar moi interesados, sei non. Veña, que fagueta que o interesante. Música tradicional galega. Moita xente pensa que a música tradicional galega é algo aburrido, mesmo fácil e sinxela, así como algo menosprecio. Vos que pensades da música tradicional? É aburrida? Non. Matías, xa sei que non, pero o resto que pensades? A ver. Vos non pensades nada. Pensades que é aburrida, que é fácil, menospreciada? Dádeslle máis valor a Maluma que a música tradicional? Hai xente que sí, non? O pop, o rock... A diferencia que a música tradicional galega se fai a música de YouTube se fai con uns mecanismos avanzados, a música tradicional galega se fai con cosas tradicionales. Non con máquinas, con cintas. Entón, a ver, que, menospreciada ou dadeslle valor? Más ou menos, estades así un pouco dudosos. No, realmente eso de que música do móvil todo, porque o sonido, todo o tempo, non é sonido que se fai con a máquina, sonido que fai tú. Que vamos a meter. Non podes fallar. Entón, vamos a intentar convencer máis de que a música tradicional non é aburrida nin é sinxela e fácil, de que non hai por que menospreciar. Sin menospreciar o resto de xéneros musicais, vale? Non imos a poñer a música tradicional nun pedestal e o resto no terceiro puesto, vale? Entón, vou empezar comparando. Si collemos unha obra de Beethoven, todos sabeis que é Beethoven, ou Mozart, ou Bach, algún destes, non? Si collemos unha obra deles e mirásemos a súa base, a base da obra, é unha armonía, chamémoslle sinxela, a maioría das súas obras. Por qué? Porque emprega escalas diatónicas, que son as que levamos aprendendo todos desde primeiro de primaria, do re mi fa sol la si, si, do sol fa mi, do. Con máis ou menos sostidos, máis ou menos rumores, ao final, a esencia é esa, a da maioría das pezas. Sin embargo, nas pezas tradicionais, a maioría delas están basadas en escalas modais, ou modos gregos, como se lle chama, que ao final son escalas que, pois, a mellor unha ten máis notas que a outra, e unha ten un sostido totalmente aleatorio, que non sigue ningún patrón, nin ninguna norma, e iso fai que requira unha armonía moito máis complexa. Co cal, só con esa característica, a música tradicional xa non é algo aburrido, é moito menos sinxelo. Entón, vamos a introducir así un pouco, falarvos da música tradicional. Pero claro, en Galicia non só temos música tradicional, non só temos música tradicional, temos outros moitos artistas, e tivemos, porque a finais do século XX tivemos compositores modernos e contemporáneos, como Andrés Gaos Vedea ou Jesús Balicay, que foron moi importantes. Entón, música tradicional, non podo deixar de mencionar a Aires da Terra. A Aires da Terra foi a primeira agrupación coral, unha das primeiras, en Galicia, foi en 1904, que casi non se ve, pero foi en 1904 non porque se formaran ese ano, eles formaronse antes, sino porque nese ano fixose a primeira grabación en Galicia, a primeira grabación en estudio, a primeira grabación musical. Fixeron a eles, gravaron unha canción que se chama Semaniña, que ainda hoxe en día se escoita nas foliadas e nas festas, e iso pode ser gracias a que eles a recolleron. Foron moi importantes. Ben, ritmos. En Galicia, a ver, que ritmo hai que é o máis característico noso, que son no resto de España, e o ritmo máis característico de Galicia. Ou en Galicia hai, que hai en Galicia? Que ritmo hai? Muñeiras. Pois as muñeiras, alguén sabe o orixe, as muñeiras? Matías non vale. As muñeiras poñen unha foto dun muiño, é fácil de deducir. Ao final, as muñeiras teñen orixe nos ritmos que facían os muiños, ao final deste ritmo. Os muiños facían ese ritmo, chamamos. Entón, claro, non había termo mix, non había batidoras, a xente levaba ali o gran a moer e había que esperar un bocacho. E eso non se facía ese aburrido, entón o que facían era aproveitar ese ritmo para bailar e facer coplas e meterse uns cos outros. A partir deso, ese ritmo, pois fixose moi famoso, que se tocar nas festas, nas foliadas, e ao final acabouse convertindo no que máis nos representa. Hai dúas clasificacións grandes, que Matías pode corrixirme seguro. Temos a muñeira nova e a muñeira vella. A nova é a que toquei antes, que acaban así como en C, e a vella, ou empuñada, é co puño. Despois chegou a innovación, que se tocamos así, que se tocamos así, que se tocamos... Vamos tocar con calquera parte do corpo, mesmo na cabeza. E despois hai distintos tipos de muñeira, segundo o ritmo, que si unha ribeirana porque é máis rápida, que si unha choupeira porque é máis lenta. Moitos tipos de muñeira.
Despois temos a xota. En outras partes de España hai máis xotas, por exemplo en Aragón, pero en Galicia caracteriza a xota pola forma de bailar, que sigue a mesma estructura que outra peza calquera tradicional galega. Temos a xota chamada de 4, a que cando nos ensinan dignos a maioría de nós Ana come pan, é unha cousa así, Ana come pan, Ana come pan, Ana come pan. E temos a chamada xota de 5, ou xota doble, que é cando nos ensinan dignos Ana come pan, e xa non non. Ana come pan, e xa non non, Ana come pan, e xa non non. Despois, outros tipos de xotas serían, por exemplo, os fandangos e as foliadas. Despois hai xente que clasifica os maneos dentro das xotas, pero a mí gustaría clasificar a parte. Por qué? Porque os maneos incluen dúas partes. Unha que é a xota, que pode ser a simple ou a doble, a de 4 ou a de 5, e outra que é como que parece máis lenta, pero en realidade non é. O que ten é un pulso forte e dous débiles, que tocan así. Forte, débil, forte, débil. E por que parece máis lenta? Porque a hora de bailar estamos acostumbrados a ver a muñeiras que se bailan así de puntillas, que chegan os xemelos chegan a danzar así, de tanto bailar así. Sin embargo, o maneo bailase con toda a planta do pé no chan. Por eso é un baile moito máis elegante. É un baile que se caracteriza polos sons arrastrados. E nada, despois para cambiar desa parte que é o pulso forte dos débiles á xota, o guía do grupo fai uns toques como pode ser... E pasamos a xota, simple, a dobre, da igual. Despois temos toda esta marabunta aquí, outros moitos tipos de pezas máis, pero vamos, por exemplo, os alalás. Os alalás non soen ter acompañamento instrumental, son simplemente a voz. Chamas alalás porque repiten moitos sílabas alalá. Despois están as pandeiradas, por exemplo, que sí que teñen letra e acompañamento musical, sobre todo pandeiros. Despois os cantos de berce, que son xa así máis cantos domésticos, cantos para facer na casa, as alboradas, os cantos de oficios. Con respecto á métrica e á rima, non hai algo moi... non hai patróns, digamos, non ten que ser sempre libre A, ou ABBA, ou ABCA, non hai nada marcado. Todo depende do artista que o este cantando ou tocando, e todo depende tamén da zona. Pero hai coplas, por exemplo, de 4 versos, ou tercetos de 3, villancicos, romances, outros moitos. E despois, alguén sabe o que é un aturuxo? A ninguén lle sona? Un grito. É un grito, non? Fora hai grito galego. Claro, grito galego. Pero escoitaste alguna vez? Non? Bueno, pois a hora de buscar un vídeo, efectivamente, o único vídeo que me apareceu foi grito gallego. É un bo resumen de o que é en realidade. Non vou mañana, non sei como funciona. Non, foi que se pode. Ben, este berro característico de Galicia métese no medio das pezas, no medio das festas. Claro, nun canto de berce igual non pega moito, non alalá tampouco, porque son ser así máis pausadiñas. Pero sempre que hai festa hai un aturuxo. E cal é a orixe dos aturuxos? Hai varias teorías. E unha delas di que, bueno, no rural, antes e incluso hoxe en día non había rúas ben marcadiñas, ben determinadas, porque había moitas corredoiras estreitiñas, con moitas curvas, e non se vía, cando entrabas nelas, non se vía como acababa a corredoira. Entón, que pasaba? Se entraba un carro cas vacas por un dos extremos e entraba outro polo outro, chegaban a encontrarse e despois as vacas non andan para atrás. Entón, despois tiñan que formar todo un lío para poder sair dai. A partir de varios fallos, cando alguén iba a entrar nunha corredoira, pegaban un berro. Entón, o outro escoitaba e dicía, vale, que pase e despois paso eu. A partir de aí, non se sabe moi ben como se incorporou a metelo no medio das festas e no medio das cancións. Pero sí que é como unha chamada ao baile, unha chamada a pasalo ben, é como algo que dá forzas. Ben, despois temos os pasodobles, as rumbas, as polcas, as marchas, todo este tipo de pezas, este tipo de bailes, son, digamos, de importación. En Galicia isto non era o que se estilaba. Estilaba esta muñeira e a xota e todo o que falamos antes. Pero son de importación e costoulle bastante entrar. Non sei se
algunha idea do que pode... Nadie? Ui, vexemos un pouco dormidos. Matías non me vale. Porque aquí se tiña unha radio, pode ser. Os gaiteiros, efectivamente, moi ben, os gaiteiros non lles interesaba tocar as cousas de importación, non querían renunciar á tradición galega. Entón, eles dicían, eu camiña a miña xota, estou perfectamente, non necesito nada desto. Pero, ademais, a igrexa non lle interesaba isto, porque ben vedes na foto, non vai nada agarrados. É un acercamento innecesario, chamémoslle. Entón, claro, a muller na xota, bailábase separadiños, o máximo acercamento que era un pasillo variante, non había ningún problema. A igrexa non lle interesaba, que non hai por aí circulando coplas como non vai de agarrado, que xa non dixo a nosa cura, que era moi complicado. Entón, pois nada, costoulle este tipo de peces implantarse, pero ao final conseguiron, venceron os gaiteiros, venceron a igrexa, e hoxe, tanto se toca unha muller, como se toca unha rumba, como se toca unha polca. Ben, dúbidas ata aquí? Non? Vale. Antes dixemos que un tipo de xota tamén eran as foliadas. Ben, pero hai un termo aparte que son as foliadas ou os serames. Cando nos queremos ver a unha orquesta, imos a unha orquesta. Cando queremos ver a un cantante, imos a un concerto. E cando queremos ver algo de música tradicional, normalmente imos a unha foliada ou a un serán. E isto tamén ten un orixe curioso, igual que o Coruxo, que é que cando os veciños de Leira, chamemos, estaban traballando no monte, nas eiras, ao acabar a xornada de traballo, volver para a casa, dormir e que seguinte o mismo, moi repetitivo. Entón, o que facían era agarrar o primeiro que pillaban e facer uns cantorricos meténdose uns cos outros. Unhas coplas para meterse uns cos outros. Improvisaban. Claro, foi facendo máis de noite, empezaban a quedar para traballar, pero en realidad o que iban era festexar. E temos o que temos hoxe en día, que non hai por que traballar, pero unha foliada moitísimas contas, xa o digo eu. Eso eran os grupos concertados e o que acaban, pois o gaiteiro de un empeza a tocar co bombeiro do outro, e entón outra persona que simplemente veu a escoitar anímase a bailar, é como unha improvisación entre todos. E aproveito e falamos do baile. Antes dixemos que o paso dobre, a polca e demais se bailan agarrados. Pois a muller e a xota bailase solto. Bailase en dúas filas, tradicionalmente unha de homens con as mulleres. Hoxe en día, nas foliadas, como é todo improvisado, pois tanto ten. Se é fila de homens ou de mulleres, poñamos que isto é unha foliada, unha festa, como vedes non hai dúas filas diferenciadas, pero sí que nas asociacións que van a concerto, hoxe en día, o sea, a concurso, eso sí que se mantén. Só hai haber unha fila de homens ou de mulleres, a non ser que sean impares. Bailase cos brazos aquí arriba, os homens máis arriba. Eu penso que iso é como o pavo que estende as plumas para traer a pava. Pois eu penso que é o mismo. Igual meten os brazos máis para arriba para gustar máis. Despois, bailase saltado, como vos dixen, excepto o maneo. Tradicionalmente tamén o home salta máis que a muller. Hai xente que di que iso é pola mesma teoría do pavo. Pero eu digo que é porque a muller, vistes algunha vez un traxe tradicional galego, non? Todos, polo menos. Ben, a muller non vai xiviña de roupa. A muller leva os tocos, as medias, os calcetins de lã, leva despois os pololos, as enaguas, a falda, un mantillo por enriba, unha camisa de pana que pesa bastante, e, por enriba, un pañolinho fino para non pase frío. Entón, se a muller levanta o pé tantísimo como levanta o home, igual o foco lle queda un poquinho entalado. Entonces, caería ao lado, faría un efecto dominó que non é aconsellable. Entón, eu penso que por eso é realmente por o que o home levanta máis o pé. Despois, hai o que se chama un guía, que é o que saca o punto. É como un profesor de zumba, que fai un paso e non seguimos. Pois eso é exactamente o mismo. Tradicionalmente sempre foi tamén o home quen sacou o punto. Pero hoxe en día, nas foliadas, ao ser todo improvisado, tanto ten. Poñamos que esta chica vai sacar un punto, saca o paso que lle gusta, o resto todos seguímonos, cando se acaba a copla que está cantando, fais unha roda ou un tablón, que un tablón é coller as dúas filas así, e viradas así. Es unas foliadas, como é improvisado, necesita preparación, non se sabe facer. Pero sí que nos concursos e demais vese bastante, porque é algo que, se fai ben, cara puntos. Entón, eso, faise a roda ou o tablón, despois faise un paseo para descansar de tanta movimento, e volves a sacar outro punto. Xa pode sacar a mesma persona ou outra. E creo que non me diga nada do baile. Dúbidas? Alguén aquí fixo baile alguna vez?
Aparte de Matías. Ninguén? Que curioso, na outra clase había 2 persoas. Falta só algo. Falta? A nena que vai na excursión que se que fixo algo. Bueno, non son unha persona. Ben. Instrumentos, todos coñecemos. Gaita, pandeireta, tamboril e bombo, eso é o máis típico. Pero en Galicia realmente temos unha organoloxía moi completa. Eu non a repetí toda porque non acabaríamos hoxe, pero vamos a decir os instrumentos que eu, en profundidade das demais, pois o que máis entrego. Por exemplo, a pandeireta. A pandeireta leva aquí un coiro de salsa de ovella, pode ter distintos diámetros, os rapazes pequenos tamén empezan con as pandeiretinhas así pequeches, que son super bonitos. Despois, estos son as terreñas, pode ter máis ou menos, normalmente van por pares ou cosas así, ou intercaladas, como en esta pandeireta. Hoxe en día puxese como de moda. Hoxe en día se puxo de moda facer unhas pandeiretas personalizadas. Entón, o que se fai é as chapas, fase con latas de refrescos, por exemplo. O que pasa é que ao artesán teñe que gustar bastante o seu traballo porque ten que conseguir que son exactamente igual como que se fosen con chapas normais. Despois poden ter distintos plegues, como vedes esta ten máis ranuras que esta, pero bueno, ao final é todo. Despois isto sería o pandeiro, que tamén ten un coiro, dentro ten unhas cantas ferreñas para que fagan. As ferreñas están postas unhas encima das outras, esta está máis intercalada. Desde que Matías me gusta tocar a pandeira. Sí, faltan cosas. Entón, esta é outra maneira de que se ten. Bueno, vamos ao pandeiro. O pandeiro tamén ten un coiro e dentro ten unhas cantas ferreñas para que resonen. Podese tocar de moitas maneiras. Aquí non se ve moi ben, pero unhas varillas, como producindo como se fose un tamboril. Podese tocar desta maneira, así como se fose unha lata de pimentón, que despois veremos. E despois estaría a pandeira. A pandeira se ve desa proporción. A pandeira é moitísimo máis grande. Ten, bueno, ao final é unha pandeireta, pero moi grande que pesa bastante máis. Entón, o que se fai é, cando nos ensinan a tocar a pandeireta, non se move nunca esta man, move sempre esta man, entón non fagades ningún movimento. Na pandeira, se temos que mover esta man, hai que exercitar porque pesa realmente bastante para estar durante todo o tempo movendo. Entón, o que se suele facer é mover a outra man. Entón, en vez de tocar, se tocaríamos a pandeireta, tocaríamos desta maneira. Ainda que tamén ten outras moitas formas de tocar. Despois, o tamboril, o bombo, o charrasco, non sei se escoitastes unha vez, que estou percutido contra o chan. Tamén ten aquí como unha especie de ferreñas. As tarrañolas, que normalmente son de oso de vaca. As cunchas de vieira, as colleres de madeira, a botella de anís, o carrizo, que o carrizo empezou sendo, como outros tantos instrumentos, empezou sendo un xogo de nenos. Pero, claro, o xogo de nenos o mellor era unha casca dun carrucho, con unha laminilla de madeira tensa por enriba, percutíase, e, bueno, parte de caixa de resonancia, despois empezaron a facer distintos tamaños, e hoxe en día incluso se entrega bastante. Despois estaría a carraca, que todos os pequenos escoitamos algunha carraca, que taladra bastante, pero acompañando a música e ver tocar, sí que se agradece. E despois unhas castañolas. A ver se vai este link que puxen. Pablo Carpintero, que de feito é o artesán que fixo esta pandeireta, bueno, un artesán da zona da Ulla, que fixo unha labor moi importante, recolleu prácticamente toda a tradición galega. Recolleu unha toda, e unha das cousas que recolleu foi un arte bastante virtuosístico, que é tocar con follas de... Esta sería a folla de erra, que se pon aquí, pousada entre os dous dedos, con uns dedos proxectando, e deixase sair o aire moi pouquinho revolando para lograr a canto de agudo soar. Claro, escoitalo soar só é un pouco tamén, calar con poucos oídos, pero acompañando a gaita, dá un toque que non se consigue con un pouco que escuche. Pois igual que se empregaba a botella de anís, empregase, por exemplo, a tixola. Empregábase as cousas que se topaban, non había por que facer instrumentos específicos. Entón, a tixola empregábase porque solía ter un mango largo para poder poñer unha lareira, apoiábase aquí o mango, aquí o que é o recipiente, a tixola en sí, e cunha chave percutíase como se fose un triángulo entre o mango e o recipiente. Despois tamén se tocaba o saxo, que parece sinxelo, pero non o é,
Tocábase con unha pedra, o mesmo apoiando o mango aquí ou contra o chan e repetindo contra a mate de ferro. E despois isto que teño aquí foi preparando este traballo, e foi isto que pareceu bastante interesante. Resulta que a hora de mallar o cereal, ás veces pois era tamén un proceso largo e aburrido, entón empezaron a enterrar nas eiras uns potes ou unhas potas, e despois por arriba poñían unha tabla de madeira que vendían a bosta por riba, e a hora de mallar o cereal vin os cabregos que eses son tamén como os outruxos que lles daba forzas para seguir traballando. E parece moi interesante, verdade que é algo que nunca vi. Bueno, despois a gaita, o pínfano, as frautas doce, a ocarina, a requinta de olla, os subir feitos con bugallas. Vedes que este pínfano é máis cariño que, por exemplo, a requinta. Iso é porque aquí en Galicia sempre se empregou a madeira de buxo. Pero hoxe en día se emprega máis a de granadillo, por exemplo, posto que a de buxo non deixa que soe moito o instrumento. E sobre todo un instrumento como o pínfano ten que acompañar as gaitas e ten que sonar bastante. Entón, se se busca un son máis doce, sí que se fai con madeira de buxo, pero hoxe en día empregase máis a madeira de granadillo. Despois estaría o chifre, o pallón, e despois a lata de pimentón. Lata de pimentón xa me preguntaron, tócase galega. Non estamos falando de un pequeniño de pimentón, estamos falando de algo grande, de unha cousa como así, que se toca sentados, con ela aquí apoiada e producindo ou cos puños ou con máis largas, non? Algo así, non? E por último, os artistas. Non podo deixar de mencionar a saudade. Saudade, tradicionalmente sempre escoitamos gaiteiro e pandeireteiro. Pero saudade foi o primeiro grupo de gaiteiras rapazas, que se formou en Lugo no 1961, dirixido por Armando e Carlos Suárez Couto, dentro da Asociación de Amigos da Gaita Galega. Eran rapazas de entre 12 e 14 anos que tiñan que compaxinar os seus labores na casa coas súas saídas e as súas actuacións. Pero claro, era tan bonito escoitar as gaitas soar, era tan extraño que o tocasen rapazas que a xente daba igual que houvese que pagar que querían escoitalas. Entón, como dato, chegaron a cobrar unas 400 pesetas por actuación, que eso hoxe en día non é nada, pero daquelas ainda era así uns esforciños. Fixeronse moi famosas, chegaron a ter contratos en Nova York, en Puerto Rico, compartir escenario con o dúo dinámico, con Lola Flores e con outros moitos artistas. E despois, hoxe en día, temos a Alegría, temos a Agua de Galego, a Requinta de Xián, tanto nos ten que é un grupo que non é moi coñecido, pero ten unha importante labor de crítica social. Se ides a un concerto deles, veredes que soltan paus a todo o resto. Soltan paus ao fútbol, soltan paus á política, a todo. Despois está a Xavier Díaz, que soe tocar cas albufeiras de salida, en grupos bandereteiras. Os da Porfía, que son aí de Lugo, Susana Seivane. A banda das Crechas, hai un pub en Santiago que se chama a Casa das Crechas, que fai anos xa creou a súa propia banda, a das Crechas, que ainda hoxe sigue activa e dá concertos casi todos os mércoles, creo. Despois Cristina Pato, Rosa Cedrón, Uxía Pereira, David Salvado, Cantigas e Garimos como asociación que ainda hoxe en día espalla por toda Galicia a nosa tradición, por Galicia e por fora de Galicia. Trincadeira, Mercedes Peón, que hoxe en día mestura o galego con música árabe, con música aquí, fai unhas mesturas moi interesantes. Despois SES, que mesmo se marca unha xota, que se marca un blues, que se marca unha muñeira, tanto lle ten. E despois as tanxugueiras, que tamén teñen moita importancia. O que fan é recoller cóperas de distintas partes e xuntarles unha melodía así que sonia a galega. E despois tamén tiñen despachado en outras clases e dixeron: "Odiaxe este Treixadura?" Sí, Treixadura tamén. E outros moitos grupos que tampouco recoñeron. E nada, creo que non me queda nada. Bueno, espero que vos gustase. Quen sigue pensando ou quen está máis convencido de que a música tradicional non é aburrida? A ver, máis arriba quen pense que a música tradicional realmente non é nada aburrida. Sí, creo, pouca xente. Ui, a xente máis ou menos aínda. E logo, por que consideras aburrida? A ver, non sei. No segundo era a outra. Dixeronme, claro, que as vellas tocando a pandireta. Claro, pero a música tradicional hoxe en día xa non son só vellas tocando a pandireta. A música tradicional hoxe en día vai moito máis alá. Temos concertos de música galega
en Glasgow, que é un sitio importante para a música celta, e temos concertos de música galega en Veña, que máis? Esa é máis complicada. Mira, a mí me gusta que bueno, ahora non me vas a decir. Se ve como práctica. A ver, se estivestes atentos, sabedes decir se vos apetece máis Maneo ou Muñeira? Muñeira. Maneo, que máis? Maneo, que vai como... A ver, tu Muñeira. Oh,
Sí, ahora.